Idatec naceu o 25 de febreiro de 1896 en Alemania. Despois de estudar a carreira de química na Universidade de Berlín, entrou a traballar no laboratorio de Walter Novak, un coñecido químico alemán. Bons días, profesor Novak. Eu son Idatec, ese é a súa nova colaboradora. Colaboradora! Axudante, querera dicir. Desculpe, axudante, querera dicir, volvo a repetir. É tan súa muller. Por suposto que non. Eu vou a colaborar no seu proxecto de descubrir os elementos que faltan na tabla periódica. Además, eu tengo os estudios de Xenería Química e Metalúrxica. Eu tenho un grado de doutora. Además, eu non estou aquí para quitar o seu posto ni traballar na súa sombra. Eu estou aquí para a miña devoción á química. Bueno, eso xa iremos vendo. Tras tres anos traballando xuntos no descubrimento de novos elementos da tabla periódica, consiguen illalos coa axuda do seu amigo e físico-químico Otto Bell, con rayos X. Ira, ese equipo da casa Otto para rayos X é boísimo. Sí, xa traballará con ele. Oiches, de que estaba feita esta columnita noruega? Tiña ferro, manganeso, magnesio... Walter, ven, mira, creo que atopamos. E sí, deran con eles. Ida, Walter e Otto anunciaron en 1925 o descubrimento dos elementos 43 e 75, chamados respectivamente renio, en homenaxe á orixe de Ida, e masurio, en honor á orixe de Walter, que posteriormente se convertiría no tecnecio.